Eu, cando andaba car vacas, no, eu tiña moita afición á música, e cando andaba car vacas nos prados, non sei vos non recordáis, unhas bombos que había grandes así de sardiñas, onde viñan as sardiñas enlatadas, eran unhas bombos máis ou menos, non sei, por dicirche, de 20 por 10, e viñan, tenían sempre unha, viñan as sardiñas enlatadas. E daquela, claro, por o río había bombos dices, ou seas, latur dices a punta a pala. Eu sempre estaba con dous garabullos, guardando as vacas no prado e tocando nos bombos, facendo ritmos de paso doble e tal. E ali había unha orquesta que tocaba, que era a Orquesta Imperial do Incio, lle chamaban. Entón, cando os músicos iban á academia, sempre me sentían a mí estar tocando os bombos, porque daquela non iban en coche, iban andando, que outro, non había o transporte que hai hoxe. E a raíz deso, marcharase yo que tocaba a batería, e culleronme a mí, empecé a ensaiar con eles, e desde aquela empecé tocando a batería, despois toquei o acordeón, toquei gaitas, toquei trombón, e teclaus. Despois, últimamente, estando en Barcelona, que marchara no 84 por Barcelona, eu xa comprara un acordeón, pero deu-me por tocar, coller teclaus, sintetizadores distes, estuven tocando ali no que lle chamaban Barcelona nos Casales. Tocaba todos os sábados e os domingos, tocaba nos Casales. Os Casales ali son centros culturales para xente maior e todo eso. E era o que... E desde aí, despois viñeme para aquí, xa en por si nas vacacións, xa aquí tamén facía bailes e juergas, e despois viñeme para aquí, e agora sí dedico-me eso a facer bailes e por aí, a facer festas onde me chaman, virme aquí a alcaldesa, chamame para...